Ola, chamome Sara Feijóo Martínez e benvidos ao Dicionario do Corpo Humano e a Saúde. Hoxe imos a falar sobre o corazón. O corazón, segundo a Real Academia Galega, adquire 5 significados diferentes. O primeiro deles será a súa descripción anatómica. O corazón é un órgano de natureza muscular responsable da circulación do sangue nos animais e que esta, no caso dos seres humanos, está presente na parte media esquerda da cavidade do peito. As súas partes son a aurícula dereita, a válvula pulmonar semilunar, a válvula tricúspide, o ventrículo dereito, a aurícula esquerda, a válvula bicúspide, a válvula aórtica semilunar e o ventrículo esquerdo. A función do corazón é bombear o sangue aos tecidos do corpo, e para que esta se leve a cabo de forma máis eficaz e eficiente posible, as súas 4 cámaras e as súas 4 válvulas deben actuar dunha maneira alternamente sincronizada. Para iso, a contracción e relaxación muscular do miocardio nas aurículas e nos ventrículos, ou o que é o mesmo, a asístole e a diástole auricular e ventricular, deben seguir unha secuencia coñecida como o ciclo cardíaco. Grazas a este ciclo e xunto á circulación pulmonar, o sangue cunha baixa cantidad de oxígeno pasa da aurícula dereita ao ventrículo dereito a través da válvula tricúspide, introdúcese no tronco pulmonar, o cal se divide en 2 arterias, unha para cada pulmón, e chega a eles. Unha vez oxigenado, o sangue diríxese a través das vías pulmonares cara á aurícula esquerda, e desta maneira complétase o circuito pulmonar. Outras acepcións que adquire o corazón dentro do Dicionario da Real Academia Galega é con sentido xa figurado. A primeira delas é que este órgano é considerado como a sede do amor, a xenerosidade e o conxunto de sentimentos afectivos. E a outro que ten é que o mesmo órgano considerado como a sede do valor, o ímpeto e a forza de bondade. Xa por último, outras acepcións que pode adquirir o corazón é que a parte central dunha cousa, o seu núcleo, particularmente tratándose dunha froita e de troncos de árbores, como pode ser o corazón dunha manzá, e a outro é que é un dos 4 paus da baralla francesa que se representa mediante un corazón, que vai dende o as de corazóns ata a K de corazóns da baralla. E ata aquí chegou a descripción de un novo termo para o Dicionario do Corpo Humano e a Saúde denominado o corazón. Vémonos nun próximo vídeo e moitas grazas pola vosa atención.